O novo portal de Espazo Avalar ofrécenos unha nova estética que o fai máis atractivo e dinámico para os seus usuarios e conta con novas funcionalidades ademais das existentes no portal anterior. A continuación, veremos todos os apartados e funcionalidades que están presentes no novo portal e a forma de acceder a cada un deles. Na parte superior do portal encontrámonos o apartado Atendémolo, no que poderá realizar consultas e agregar comentarios acerca de Espazo Avalar. Na dereita, o portal, igual que na versión anterior, ofrécenos a posibilidade de modificar o idioma a castelán ou galego. Se baixamos, encontraremos o punto de acceso aos servizos e funcionalidades destinados a familias, profesorado e centros. A partir deste punto, accedemos ao espazo familias, o espazo profesorado e o espazo centros. Para acceder a este apartado, será necesario que o usuario se autentique para así consultar datos e información no seu propio perfil. Ademais, existe unha sección Avalar na rede, onde poderá seguir os avances do proxecto a través das redes sociais Facebook, Twitter e YouTube. Na parte esquerda da cabeceira do portal encontrámonos coa sección de contidos orientados en función do tipo de usuario, alumnado e familias, centros e profesorado e prensa. Estes apartados son públicos, polo que calquera usuario pode acceder a eles e consultar o seu contido. Se accedemos ao apartado de contidos orientados a alumnado e familias, poderemos consultar as noticias e novidades destinadas a este colectivo. Por defecto aparecen os últimos contidos, pero podemos seleccionar o tipo de contido que queremos consultar premendo en equipamento, guías editoriais, publicacións ou recursos. Ademais, podemos consultar un calendario cos eventos fixados para cada mes, un punto de acceso ao apartado de Avalar na rede social de Facebook e un apartado de enquisas onde contestar preguntas sobre o proxecto. Se accedemos ao apartado de contidos orientados a centros e profesorado, observamos que se recolle información destinada a estes usuarios e os apartados que encontrábamos na sección de alumnado e familias. Ademais, se recolle un acceso á aula virtual aberta, que contén un conxunto de materiais formativos do proxecto Avalar. Se accedemos ao apartado de contidos orientados á prensa, podemos obter información destinada á prensa e ligazóns aos apartados que encontrábamos nas outras seccións. Na parte central do novo portal encontrase a sección O que está a acontecer agora en Avalar, que recolle as últimas novas relacionadas co Espazo Avalar. A icona que aparece antes de cada noticia representa quen é o órgano emisor da mesma, como por exemplo o proxecto Avalar. Tamén na parte central do portal encontrase o apartado Blogs Avalar, que supón un punto de acceso a diferentes blogs nos que os usuarios poden compartir información relacionada co uso das novas tecnoloxías na educación. O apartado Recurso destacado mostra durante un período determinado unha serie de vídeos, novas e información de especial relevancia. O apartado de etiquetas por temas permite ver o conxunto de novas sobre un tema concreto. Na parte final do portal encontrámonos coa sección Información do proxecto Avalar, na que se detalla toda a información relacionada co proxecto. Na sección Repositorio Avalar habilítanse os recursos educativos que a Consellería considere oportuno promocionar para o seu uso por parte da comunidade educativa. Premindo no apartado Avalar en YouTube,
trasládanos a vídeos e imaxes do proxecto que están colgados nesa páxina. Xa para finalizar, a sección Experiencias Aula 2.0, que se presenta como un apartado onde a comunidade educativa pode compartir todo tipo de iniciativas e proxectos sobre a introdución e uso das TICs nas aulas.